Principito unha característica que ten é que é moi diverso, é dicir, aquí fanse moitas cousas distintas. Por exemplo, nós traballamos moito con linguaxe, traballo con xente de lingüística, de filosofía, e o que facemos basicamente é fixarnos no que di a xente sobre un problema social, o que se imagínate. No sur da provincia de La Rioja hai un pobo moi pequeniño, de 40-50 habitantes, pero este pobo que lle pasou é que un pobo novo. Se vas ti, é un pobo rural, no medio da España vaciada, pero que as casas que ten son casas de 50 anos, ademais, non é nada máis bello. Por qué? Porque un pobo que se fixo en medio do monte, onde antes non había nada, porque o pobo real que si existía quedou anegado, porque o goberno de Franco nos anos 50 fixo un embalse, entón hai unha xeración de xente, a xente que ora ten 70-80 anos, máis ou menos, que recordan como a Guardia Civil pois encañonounos e levounos fora porque aquilo desaparecía e tiveron que abandonar as súas casas, os seus modos de vida, todo, e quedou debaixo da auga. Leváronos a este pobo novo. Entón, a xente que vive neste pobo novo, os vellos recordan o pobo vello con moita nostalgia, con moito cariño, é algo moi duro para eles recordar estas cousas, porque a veces, para máis fastidio, cando en verán hai sequía e baixa moito a auga do embalse, vense as ruínas do pobo vello, que quedan descobertas. Entón estás ali mirando, dixo que era a miña casa, que era a iglesia, non sei que. E os máis novos, o pobo vello, bueno, eles non o recordan. É unha cousa que sí, que saben que estaba aí, importante, pero bueno, os vellos teñen como este trauma, por así decirlo, que para eles o pobo vello é un sitio que se respeta, é un sitio, por exemplo, que de cando en vez, cando baixa moito auga, ahora non se fai tanto, pero antes se facía de ir ali ao pobo vello e rescatar algunha cousa, pois un escudo que había na fachada dunha casa, ou unha ponte enteira, trouxérona pedra a pedra e a reconstruir no pobo novo. Os rapaces máis novos ou a xente máis nova, bueno, pois para eles é interesante que o pobo vello este aí medio fantasmagórico porque lle dá a riqueza ao pobo, e o tema de que o pobo vello saia da auga así en plan fantasmagórico, pois é un atractivo turístico. Entón, ves como dúas perspectivas moi diferentes acerca do mesmo problema e unha división xeracional moi forte. Fixemos unha serie de recomendacións ao goberno da Rioja e incluso ao concello deste pobo, un pouco para intentar pois mitigar este roce, hoxe os veciños levanse moi ben, pero sí que hai certo disenso ou certa diferencia de opinión sobre o que se debe facer. Pero basicamente iso, escoitar o que di a xente, analizar o que di a xente, entrevistando polas redes sociais, na prensa, e a partir de sacar conclusión.